É posible en Audacity facer unha transición sonora entre dúas pistas, de xeito que unha se vai esvaecendo e a outra vai aparecendo, para que a transición sexa moito máis fluida. Por exemplo, imos colocar unha música que comeza xusto cando esta vai rematando. Seleccionamos, ven onde empeza e onde acaba. A copiamos e a pegamos. Aquí, por exemplo. O que vai acontecer é isto. Ambas escoitanse á vez, pero se queremos que unha vai esvaecendo e a outra vai aparecendo, o que facemos é a que está arriba e que queremos que vaya desaparecendo, lle metemos un efecto, iríamos a efecto, fading, e usaríamos o efecto esvaecer, de xeito que vemos que a onda vai desaparecendo. Probemos que ocorre. De momento non é moi perceptible porque temos a música de abaixo tapando a de arriba, pero imos facer que este fragmento vai aparecendo progresivamente. Iríamos a efecto, fading, e escolleríamos aparecer. Así vemos que unha pista vai desaparecendo e outra vai aparecendo. Escoitemos. Vemos que a mezcla é moito máis progresiva. O resultado final sería este. O que temos é varios samples, en varios casos, eses samples son loops, como aquí ou aquí.